Bos días, a ver se vai agora dunha vez. Bos días a todos. Vamos a dar comenzo a este pleno. Escoitádesme, porque eu non me escoito. Sí. Ben, vamos a dar comenzo a este pleno que se acordou facer telemático. Eu non teño nada que obxectar, pero que, bueno, que sempre que se poida presencial, creo que é mellor facelos que telemático, porque sempre hai algúns que non se conectan na fase de prueba, por comunicarlos, e outros que de vez en cando teñen algún probleminha sin contalo. Por lo tanto, ahora estamos en teoría 21, e vou aquí ao secretario 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Temos secretaria da interventora e malos 21 membros da corporación. Vamos co orden do día. O primeiro e único punto é a conta xeral. Ten a palabra... No, o primeiro punto é a ratificación da urxencia, alcalde. Ben, o primeiro punto é a ratificación da urxencia. Votamos a ratificación da urxencia. Os que vamos votar da seguinte maneira. Levantade a mão, cando eu diga o voto que sexa, pois levantade a mão e votamos así. Entón, se os miramos aquí, o secretario que os conte. Secretario, ti está nos vendo a todos, non? Sí. Bueno, espero que me vexas a min, porque eu non me vexo, porque me puxeron aquí, por de estar aquí zarramantando. A todos, Pois, a todos. vale, ben, entonces vamos a ver. Votamos a urxencia. Hai algún voto en contra? Hai algún voto en contra? Non vexo ningún voto en contra, César. Hai algunha abstención? Non vexo ninguna abstención, secretario. Entonces, a favor. O resto, apróbase por unanimidade. Vamos co punto do orden do día, a conta xeral. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Paz Pérez. Paz, conéctate. Hola, bos días a todos. Antes de nada, pedirvos disculpas por este retraso que foi involuntario, por problemas de conexión, pois é a xustificación. Fixámoslo telemático para facilitar a participación e ao final pois nos retrasou. Gracias pola paciencia e gracias tamén por facilitarnos o celebrar este pleno antes do ordinario. Como vos explicamos, pois é por unha cuestión meramente administrativa de ganar tempo e poder cumplir plazos de cara a posibles subvencións que poidan sair. Dito isto, o documento da conta xeral do exercicio 2020 con todos os seus documentos e anexos no que se incorpora as observacións, salvedades e comentarios que a señora interventora está incorporando, está informada favorablemente e, polo tanto, é polo que se trae hoxe aquí. Este documento fai referencia tanto ás contas anuais deste Concello como ás contas anuais do Patronato Cultural do Concello de Lalín. A liquidación do orzamento xeral do exercicio do ano 2020 cumpre o obxectivo de estabilidade orzamentaria, aínda así non cumpre a regra de gastos, pero cabe recordar que o Consello de Ministros aprobou o 20 do 10 do ano 2020 a eliminación das regras fiscais. Isto implica que as administracións locais e as administracións públicas en xeral non están sometidas durante o exercicio 2020 e 2021 ao cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria. Pechado, polo tanto, o exercicio do ano 2020, desprendeuse un total activo e pasivo por importe de 67.230.113,50. Nas contas do Concello é de 261.563,25 no Patronato Cultural. O nivel de débeda viva consolidada é de 5,29% a 31 do 12 do 2020, segundo os datos da liquidación do Concello de data 21 de abril de 2021.
O Patronato Cultural non conta con operacións de enderedamento. Polo que respecta ao aforro neto, é positivo con un 4,29% sobre 685.107 a 31 de 12 do ano 2020, sendo a carga financiera anual de 844.956 euros. No Patronato Cultural é dun 14,32% e é positivo tamén, que facendo referencia a un importe de 34.058.039 euros a 31 de 12 do ano 2020. En definitiva, a conta xeral con estes datos presentados no exercicio 2020 reflexa que se cumpren as ratios, que non hai nin déficit nin débeda e, polo tanto, previa esta aprobación, cumpre para ser remitida con toda a documentación que integra ao Tribunal de Contas para a súa fiscalización. Nesta primeira intervención non teño nada máis que aportar. Moi ben. Turnos agora de intervención. Paco Vilariño. E nada, é un trámite, nos por eso non puxemos ningún problema en celebrar este pleno para que gañades tempo, non? Respecto a que poden ser prazos de posibles subvencións que, bueno, tamén estas subvencións que ao final parece que só vos enterades os gobernos do PP cando van sair porque só as colledes os gobernos do PP, non? Os outros concellos non se enteran, pero é casualidade, non digo eu que se vos avise antes. En todo caso, nós como entendemos que hai que poñer por riba os intereses dos veciños, pois non puxemos ningún problema, pero, bueno, pois creo que isto se algo amosa que o orzamento inicial que aprobamos pois é ciencia ficción respecto á liquidación que nos ocupa. Claro, Paz fai aí, bueno, un exercicio, non? De onde lle interesa da cantidades concretas e onde non da porcentaxes, non? Non é algo casual, senón é algo interesado. Eu, en todo caso, só lle quería facer unha pregunta nesta primeira intervención para despois na segunda falar incluso dunha cuestión máis concreta, non? Pero, e sabendo que, efectivamente, incluso, bueno, hasta vos tiveches a sorte, entre aspas, de non ter que cumprir a regra de gastos, como fixemos o goberno, co corsé que iso significaba, non? E que complicaba absolutamente todo. Eu teño unha pregunta que me gustaría que se contestara, que obviamente sea a resposta, que se aumentou a débeda deste concello en canto aumentou, non? Respecto ao anterior mandato. Terminaches, Paco. Sí. Gracias. E por parte do PSOE, quen fala? Román, ti. Levanta a mão por parte do PSOE, quen lle dou a palabra? Tobi. Vale. Cristóbal, tes a palabra. Solicita. Recibo audio, Cristóbal. Cristóbal, non che se oe. Cristóbal. Hola, Cristóbal, non che se oe. Ahora sí, ahora sí. Digo que non tiñamos pensado intervir. Bueno, fundamentalmente, esta é unha cuestión, a documentación fundamentalmente técnica, e, polo tanto, pues, bueno, supónse que os técnicos fan ben o seu traballo. Por tanto, canto antes isto este listo para poder ter liberdade para optar as posibles subvencións, pois parece-nos o máis importante. Por lo tanto, non temos nada máis que decir. Gracias, Cristóbal. Por parte do compromiso, quen intervén? Teresa, Varela, ten a palabra. Ahora, sí. Bos días a todos. Nada, como ben dixeron os compañeros da oposición, trátase dun documento técnico que se realiza polos servicios de intervención e nada, xa vos pon os deberes a señora interventora no seu informe, co cual non hai máis que añadir. Ela xa vos di que as contas que tiñan que estar rendidas antes do 15 de maio, que a comisión tiña que ser antes do 1 de xuño, que había que sometela a pleno antes do 1 de outubro e divos que os deberes que tedes que facer do convenio colectivo dos traballadores ou un plan anual de contratos menores
e que pidades polo menos 5 orzamentos, recordábolo, a parte de recordarvos tamén que é importante ter un convenio e unha planificación das subvencións anuales, co cual xa vos pon ela a deberes neste caso, moi ben, e técnicamente nadie mellor que ela para facelo. Entonces, pola nosa parte, non mostrámonos colaborativos como non pode ser de outro xeito, porque para que a conta se aprobe canto antes e podades acollarvos a todas as subvencións, porque iso redunda nun beneficio para os lalinenses e non sei para o que estamos, para velar por ese beneficio. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas grazas. Turno ahora para a teniente alcalde outra vez. Ben, moi ben, pois agradecer a comprensión. Eu xa o fixen na miña intervención indicando que era un documento técnico elaborado polos servicios financeiros deste Concello e que recollía xa ese informe de salvedades e advertencias por parte da señora interventora, como non podía ser de outra maneira. Iso quere dicir que a interventora, como en algún momento se insinuou que traballaba de xeito seguindo indicacións políticas, como ela, como todos os técnicos, traballan co seu criterio por encima de todo, co seu criterio técnico. Dito isto, estamos a traballar tamén nesas salvedades e indicacións que ela fai e, evidentemente, as teremos en conta. Polo que respecta á pregunta de Paco, indicarche, Paco, que intentaremos, o antes posible, intentarei darche o dato exacto que pides da débeda. Podoche decir que pode rondar sobre 1%, pero prefiero darche cifras e darvos cifras exactas para non dar unha cifra equivocada. O feito de que veña neste momento a proposta de aprobación da conta xeral, somos conscientes que non vai a ter ningunha repercusión na pérdida de ningún trámite, de ningunha subvención que se faga desde o Concello. E nada máis, non considero que, vista as vosas intervencións, pois que xa non debo de entrar en ningún outro detalle. Moitas grazas. Paco, ten a palabra. Sí, respecto ao que di Paz, que di que puxemos en dúbida o criterio dos técnicos. Eu, o único que puxen en dúbida en reiteradas ocasións, e o sigo poñendo, é que cousas que co anterior goberno non valían, con vos valen e de sobra, ademais, non? Quero dicir, valen, e se fan advertencias, pero non se fai absolutamente nada con esas advertencias, por tanto, opinión, bueno, non opinión, é algo evidente, constatable, que o que para nós non valía, para vos vale. E iso, pois, obviamente, é así, é indiscutible, e iso manteño de faga falta, non? E vos sabedes moito mellor que que para non serán imposibles polos informes técnicos sacar adiante, o chegachedes vos, chegaron tamén outros técnicos e hai outros criterios e nos non entendemos, ademais, nos que facíamos por rexistro, incluso contratos menores, pedíamos 3 ou 5 orzamentos por rexistro, con vos, bueno, pasades por el arco do triunfo eso, advertencia, desadvertencia, non pasa nada, e eu entendo que eso, moitas veces os países funcionan nesos criterios. Iso é a miña opinión, incluso teño dúbidas, a preguntei aquí, polo teletraballo como funciona neste Concello e sigo agardando que se me explique, non? Incluído risitas que estou vendo, pero en todo caso, bueno, pois é moito máis doado a xestión política cando, bueno, cando hai xente que se fai máis doado, non? Ou cando hai xente, en todo caso, que ten un criterio distinto, que pode ser o acertado ou non, para leválo adiante. A nosa experiencia, pois calquera dos voceiros que aquí está do anterior goberno pode dicir que é exactamente igual que o coñezo, non? Por tanto, pois iso é o que nos decimos, non dubidamos de criterios técnicos, faltaría máis. Criticar eso, en todo caso, facemos que a veces nos sorprende terriblemente ver como, bueno, como cousas que con nós, insisto, non podíamos sacar, que vos a sacar descomodamente, non?
Bueno, eso é unha realidade. E o tema da débeda, sí que é unha cuestión que me parece que neste debate por lo menos podía ter contrastada, non? Que supoño que a señora interventora até máis que mallada, si quere dicir ese dato, pero en todo caso tamén me vale que me digas ti cando... Vale, moitas gracias, Paco. Cristóbal, quer decir algo? Activa o micrófono, por favor. Ahora. Nada, moi brevemente, sempre me queixo de que cando nos presentamos cualquier iniciativa sempre sale alguén do grupo do goberno dicindo vos cando estabades, vos non sei que, cando teño dito recentemente que non estaba no goberno anterior nin ningún dos que estamos no grupo municipal neste momento. Por lo tanto, independentemente de que compartamos todo o que fixeron, prácticamente todo, pues non temos por que estar sempre recordando que fixeron nin comparando. Vede, en cambio, a disposición nosa en xeral de toda a oposición, en plenos como este, no que colaboramos perfectamente sin ter que andar pensando en que como nos facía de vos antes ou non sei que historias. Entón, miremos cara adiante, pensemos no interior dos ciudadanos, deixémonos de recordar o que facía non sei quen hai non sei canto tempo, porque en último caso aquí houve gobernos que duraron logo levan 36 anos, o sea que deixémonos de historias e pensemos cara adiante e no ben dos ciudadanos, nada máis. Gracias. Teresa, ten a palabra. Nada, dixéronos xa tamén os compañeros da oposición, recordarvos que cumplades co que vos indica a interventora, non só neste informe de conta xeral, senón cas advertencias todas que vos fai na Xunta de Goberno, porque ao final debe de los cumplir e non todo vale. Cando nos facemos unha proposta e a señora interventora co seu criterio di que non se pode levar a cabo, facedeslle caso e cando vos queredes levar algo, aínda que a interventora repare, pois seguídelo facendo. Entonces, debedes ter un criterio de ser coherentes. Entonces, esa coherencia nin se reflite nas actas de Xunta de Goberno, nin se reflite agora neste informe de remisión de conta xeral. Nos, neste caso, decío antes, accedemos sin problema ao pleno, porque canto antes se rindan, pois, se sale algunha subvención, podernos beneficiar delas, faltaría máis. Nada máis, moitas gracias. Moi ben. Paz. Nada, damos por pechado xa o turno. Por suposto, claro que das advertencias que figuran, pois sí que vamos dar conta e resposta e veredes en breve. Por mencionar algo, o primeiro punto dese análisis do que pode considerar a señora interventoria dese bloque de posibles anomalías, o primeiro punto, por exemplo, é a inexistencia dun convenio colectivo e a existencia dun RPT do ano 2009. Pois evidencia esta mañán mesmo o alcalde acompañado por compañeiros do grupo de goberno. Tivemos unha reunión hoxe precisamente ás 8 da mañán pois cos traballadores para darlle a nosa impresión hacia a RPT. É unha realidade, a RPT estamos traballando, o coñecedes exactamente igual que a nós, estamos traballando, xa o anticipaba tamén esta mañán o alcalde, ese convenio colectivo. É mostra do noso interés en sacar as cousas, en cumplir o que estea dentro das nosas responsabilidades, e isto evidentemente é unha delas, por iso estamos aquí e por iso temos que cumplilo. Fai outra serie de matices ese informe. Algúnas cousas xa viñan da nosa época, outras das vosas tamén, pero irán saindo na medida que se poida e da capacidade de traballo tamén que teñan o grupo de técnicos desta casa. Pola miña parte, podemos pasar a votalo. Vamos a votalo. Levantamos a mão cando eu pregunte por distintos votos. Entón, votos en contra. Hai algún voto en contra? Algún membro da corporación? Non vexo ningún voto en contra. Abstencións? Abstención vexo a de Paco Vilariño.
Compromiso por Galicia. De compromiso, ya do PSOE. Abstencións, abstense a oposición. E a favor votamos o goberno. Somos 11. Queda aprobada por maioría. Espera un momento. Falta una aí. Hai 21, 22. ¿Quién é o que falta? Pois, César, se agudiza a vista, comprobarás que Miguel Ángel Medela e No, máis están aí outro dous. Concello de Compromiso están os dous no mismo ordenador. Hai 21, máis unha ventana que están 22. Claro, E aí estamos a interventora máis euro, hai 20. claro, porque Miguel Medela é máis quen está contigo, Miguel? Aquí non vexo. Fernando. Fernando están os dous xuntos, César, están no mesmo ordenador. Perdonade, é Ana que caeulle Bueno, caeuse o Ana. señor ordenador. Vale, pero esa abstención igual. É abstención, vale. Moi ben. Igual. Entón, hai abstención por parte dos membros dos grupos BNG, Compromiso e PSOE, e hai a favor o grupo de goberno, queda aprobada a conta xeral por maioría. Entón, levantamos a sesión. Moitas grazas. Perdón. Pasa. Acabou xa? Acabaste? Vale, si, vou probar que vou xa.